Ben, boas tardes, damos comezo a sesión ordinaria do Pleno da Corporación de xoves 30 de maio de 2024. O primeiro punto de orden do día é a aprobación da acta número 6 do exercicio en curso do Pleno en sesión ordinaria do 25 do 4 de 2024. Se non hai ninguna consideración que facer da acta, pasamos á votación. Votos a favor da acta, unanimidade. O seguinte punto de orden do día é dación de conta da resolución da Alcaldía e actas da Xunta de Goberno. As resolucións ditadas dende o día 1 de abril ata o 30 de abril de 2024, que comprenden os números 292 a 391, e dase conta tamén das actas número 6, 7 e número 8 da Xunta de Goberno celebradas respectivamente en sesión ordinaria do 4 de abril e sesión ordinaria do 18 de abril. O terceiro punto de orden do día é unha moción do Grupo Municipal BNG relativo a acometer as melloras necesarias na C305 ao seu paso polo Barbanza e facer efectivas melloras nas travesías dos cascos urbanos. Votamos a inclusión e a partir de aí expón o voceiro o grupo. Votos a favor da inclusión, unanimidade, ten a palabra a voceiro. Boas tardes a Corporación, xente que nos desde a casa e ao público. Boas tardes á Corporación e boas tardes á xente que nos desde a casa. A principal vía de comunicación que percorre a comarca do Barbanza, que cruza os núcleos de población máis importantes e que conecta os cascos urbanos dos 4 concellos, a C305, segue sen formar parte das prioridades da Xunta de Galiza, nin no referido a unha reparación nin profundidade, nin ao respecto da seguridade vial que necesitan varios dos seus tramos, nin siquera en canto ao seu mantemento. A última actuación de certo calado que se levou a cabo foi no ano 2016, donde se implementou unha nova capa de rodadura e posteriormente un repintado da vía. A día de hoxe, 8 anos despois, o firme desa vía é unha verdadeira carreira de obstáculos, con enormes fochancas en moitos puntos onde a circulación para os vehículos é incluso de risco, ao exixir ademais un pintado da vía totalmente insuficiente. O mesmo podemos sinalar en canto a seguridade, pois travesías como a de Campo de Pazos en Taragoña, a de Escarabote en Boiro, a de Palmeira en Ribeira, ou zonas como a de Ribeirinha, San Lázaro, ou o propio casco urbano da Pobra do Caramiñal, son un auténtico risco para os viandantes e tamén para os vehículos que necesitan de actuacións perentorias de humanización. Tampouco é menos importante polo estado onde se atopan en moitos puntos. A conservación e reparación de porcela das vías que por mor do seu deterioro non cumpren a súa función e mesmo obrigan as persoas viandantes a circular en algún casos pola propia estrada. Temos en honra a verdade sinalar a actuación realizada pola Consellería de Infraestructuras e o Concello de Rianxo nas beiravías do Oraño, na Casilla e Burés a Xens, que son o punto inicial no que atinxe ao noso Concello para acabar a integral de modelación da estrada no noso termo municipal. Por todo iso, dende o grupo do BNG, sometemos a pleno da Corporación os seguintes acordos. Primeiro, avanzar no troco das travesías urbanas da estrada AC305, especialmente abordar a humanización de travesías como a de Campo de Pazos en Taragoña, a de Escarabote en Boiro, a de Palmeira en Ribeira, ou zonas como a de Ribeiriña, San Lázaro ou o propio casco urbano da Pobra do Caramiñal. Segundo, realizar o repintado en condicións da AC305, tendo en conta que atravesa numerosos núcleos de población onde a seguridade peonil non se garante en todos os casos, e que o seu deterioro dificulta cada vez máis a circulación dos vehículos. Terceiro, levar a cabo de xeito inmediato a limpeza da maleza nas marxes da C305, nomeadamente ao seu paso polos núcleos de poboación na comarca do Barbanza. Isto se está facendo estes días, espero que non fagan como fan habitualmente, que pasen o trator, queden zonas sin pasar a man, con que as vidarrúas, na medida das ocasións, queden intransitables. Que ao final ten que, como lle dixera xa o señor presidente da Corporación, ten que pasar o persoal do Concello a facelo. Cuarto, efectuar o mantemento e a reparación das beiravías que o necesiten. Quinto, priorizar de cara ao 2025
as partidas orzamentarias correspondentes para poder botar unha nova capa de rodadura e o pintado da vía, así como as medidas de seguridade necesarias nas travesías ou zonas máis poboadas e onde a inseguridade vial é maior. Moitas grazas. Moitas grazas, Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos. Esta proposta que trae aquí o BNG pois é unha proposta que vemos interesante. A humanización, no punto primeiro, comentaba a humanización do tramo de Campo de Pazos, creemos que é necesario, é indispensable, é unha zona moi transitada, e, bueno, hai risco de atropelos. No segundo punto, o tema do repintado da carretera tamén é necesario, e máis tendo en conta a situación climatolóxica que se vive aquí en Galicia, nos invernos duros. Pero aparte disto, eu neste punto tamén ampliaría a mellora da sinalización dos pasos peonís. É indispensable que os pasos de peóns estean con moi boa iluminación, que estean mellor pintados as franxas do chan, que non teñan obstáculos cercanos que impidan a súa visibilidade. Creo que é fundamental, se se vai a solicitar este arranxo, que se teña en conta os pasos peonís teñen que estar moi ben sinalizados e ten que quedar claro que hai un paso de peóns e que teñen prioridade os peóns para cruzar. No terceiro punto, a limpeza da maleza, pois é un problema que temos en todas as vías, e nesta tamén é necesario que as carreteras estean adecentadas, tanto a limpieza da maleza, que é tanto como os canos de desagüe destas beirarrúas. A reparación das beirarrúas, igual, e mellora da capa da rodadura, pois sí, tamén sería interesante. Nós consideramos importante esta moción e vamos a votar a favor. Moitas gracias. Moitas gracias, Partido Socialista. Grazas, señor alcalde. Bueno, saudar a toda a corporación deste pleno, así como a xente que nos ve dende as súas casas. Hoxe aquí no pleno con menos asistencia que no último pleno e sin a presencia da policía local, como tuvemos a honra de ter no pleno pasado. Nos parece unha moción moi axeitada, porque ao final o que vimos manifestando é que o cuidado que temos que ter das carreteras municipais ten que ser adecuada para fomentar esa facilidade da mobilidade dos veciños e únicamente matizar o acordo número 1. Nos parece moi interesante a humanización da travesía de Campos de Pazos. Tamén é verdad que é un punto quizás complicado de poder aplicalo debido á configuración propia dese espacio e teria que ir acompañado dun sistema de minoración de velocidade. A visibilidade en Campos de Pazos é complicada, é un sitio de cruce continuo e sí que sería moi interesante buscar algunha alternativa para solucionar ese tipo de situacións que se poden dar con ese cruce continuo en ese espacio. Por a nosa parte, nada máis que aportar. Moitísimas gracias. Moitas grazas, Reacción Común. Grazas, señor alcalde. Boas tardes a todos e a todas. Desde Rianxo en Común consideramos que cada administración pública se debe facer cargo das súas responsabilidades e entendendo que estamos instando á Xunta de Galicia, Rianxo en Común votará a favor. Moitas grazas. Non sei se algunha das cuestións que se expuxeron se recollen ou teñese que recoller como emenda ou non. Como digo sempre, as mocións que trae o BNG intentamos sempre que vayan todas por maioría, entonces estamos de acordo en engadir o do vocero do Partido Socialista e o do vocero do Partido Popular. Entón, quedaría os acordos inicialmente expostos xunto con esas achegas que na ata quedan recollidas e así se pasa a votación. Votos a favor da proposta, unanimidade. Pasamos ao seguinte punto da orden do día, que é moción do Grupo Municipal BNG exixir do Sergas a correcta cobertura sanitaria da poboación sanitaria da poboación de Rianxo, hoxe moi mermada pola falta de persoal. De novo, primeiro votamos a inclusión e a partir de aí a exposición. Votos a favor de inclusión, unanimidade, ten a palabra a voseira. Moitas gracias, moi boa tarde a todos e a todas. Dende o BNG traemos hoxe aquí esta moción
porque, bueno, vemos con preocupación a falta de facultativos no noso centro de saúde, unha situación que se repite nos centros de saúde do resto da comarca e de todo o país. Ahora mismo falta nas prazas da mañán de médicas de familia, falta unha médica de 4 prazas. E das prazas chamadas deslizantes, que van alternando mañán e tarde, faltan 3 das 4 plazas. Ademais, as plazas do PAC, do punto de atención continuada, están as 3 plazas totalmente sin cubrir. Esta situación provoca, ademais de unha asistencia moi deficitaria e unha merma na calidade do servicio que se efectúa, provoca que persoas usuarias do centro de saúde teñan unha demora nas citas de atención primaria de ata 3 semanas, o que é unha barbaridade, e incluso que haxa persoas que non teñan asignada unha médica de forma definitiva. Ademais de repercutir sobre as usuarias e sobre os usuarios do centro de saúde, esta situación tamén repercute sobre os traballadores e as traballadoras, supoñendo unha sobrecarga de traballo, ademais do seu traballo ordinario, un aumento do estrés e do descontento, da saturación. Ademais, estamos ás portas do verán, o que supón máis estrés e máis sobrecarga de traballo polos permisos vacacionais en xeral e pola chegada de turistas, o que fai que aumente a poboación, que aumente a demanda asistencial en xeral. Como entendemos que a saúde é un piar fundamental e esencial de calquera persoa, de calquera comunidade, traemos esta moción aquí na que pedimos, en primeiro lugar, que se cree unha comisión especial para abordar esta problemática e que pensamos que debería estar integrada por representantes desta corporación, pero tamén debería contar con usuarias do servicio e por persoal traballador do centro de saúde. Pedimos que se reúna esta comisión e tamén pedimos que se inste a xerencia do Sergas, ao novo equipo de xerencia do Sergas, a que manteña unha xuntanza con esta comisión especial para afrontar esta problemática. E, por último, pedimos tamén que se apoie as movilizacións que convoca a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública, que mañán mesmo convocaron unha concentración no centro de saúde ás 12 horas, a que pedimos que se acuda e se apoie. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas, Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, o tema da sanidade, sabemos a problemática que ten. Tamén é certo que se utiliza de xeito partidista por certos grupos e que se xenera como un mantra de déficit da sanidade cando creemos que non é tanto como se promulga aí nas redes e en prensa. Si é certo que hai déficit de persoal de atención nos centros médicos. Por iso a Consellería está facendo un proceso de reestruturación do sistema organizativo e da xerencia do Sergas. Establecese unha nova etapa para a mellora do sistema, no que unha das bases principales, o enfoque que queren dar é unha reducción da burocracia e aumento dun plan de recursos humanos para estes centros. Cerca do 30 ou 40% do traballo dos médicos de familia dedícase a traballos burocráticos. Estáse lanzando un plan para reducir esta carga de traballo e potenciar a atención médica propia deste colectivo. Tamén recentemente estáse reestruturando o sistema de cita previa e querse dar máis capacidade aos propios equipos de xestión dos propios centros para que teñan flexibilidade e poderlas adaptar ás demandas que van tendo e aos procesos de baixa que se surxen. A moción plantexada polo BNG nos puntos que
que marca, pois no primeiro crear unha comisión especial para a mellora dos servicios, vémoslo factible, non habría ningún problema. O de reunir a dita comisión tamén é interesante. O terceiro punto, instar a xerencia do Sergas a unha xuntanza con dita comisión, tamén é interesante e indispensable que todos formemos parte deso, e ante un problema, pois, oye, mostrar as cartas encima da mesa e buscar solucións para tallalo. No cuarto punto, no que discrepamos, o apoio ás movilizacións da plataforma en defensa da sanidade pública nas súas demandas na Bisbarra é un apoio, un cheque en blanco. Apoiarémolo dependendo a unha medida concreta ou unha acción concreta. Así como a nós non se nos apoia ao PP por ser o PP, apoiarásenos a algunha moción que traigamos ou algunha idea que plantexemos, votarásenos a favor ou en contra deso, ou como o BNG, cando plantexa algo, pois votarase a favor uns e en contra outros. O dar un apoio, entendemos que terá uns fins ou que queiran expresar polo ben común. Entendo que partimos deso, pero hacia unha cousa concreta, pois mostraremos o apoio ou mostraremos os nosos rexeitamentos se non creemos necesario ou se opinamos de forma diferente. Por eso, neste cuarto punto, nós non poderíamos apoialo. No resto da moción estamos de acordo e vémolo correcto. Moitas gracias. Moito gracias, Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Vamos a intentar justificar un poquinho tamén cal é a posición do Partido Socialista con respecto ao ámbito sanitario e a defensa da sanidade pública que fixo esta agrupación, xa que esa visión que se trasladou nos últimos anos con respecto ao que o grupo de goberno anterior fixo ou non fixo sobre a defensa no ámbito sanitario, creo que é de recibo explicar aos veciños e ás veciñas en que lugar estuvo o Partido Socialista nos últimos anos. O Partido Socialista de Rianxo conseguimos que se implantara o ADO, a hospitalización domiciliaria en Rianxo, presentáronse numerosas preguntas parlamentarias, levouse a pleno numerosas propostas para a mellora da sanidade e atención primaria aquí en Rianxo e a apertura do consultorio de Taragoña. O Grupo Municipal do Partido Socialista de Rianxo desenvolveu diversas iniciativas no Parlamento e na vida pública para defender e fortalecer a sanidade pública, destacando especialmente o noso compromiso e respeto cara a plataforma SOS Sanidade Pública, evitando convertir esta situación nun electoralismo político. O Grupo Municipal do Partido Socialista de Rianxo formulou e presentou múltiples propostas legislativas co obxectivo de mellorar o sistema de saúde pública en Rianxo. Cada unha destas iniciativas foi deseñada para garantir que todos os veciños e veciñas de Rianxo tiveran un acceso á sanidade pública de calidade. Utilizamos a ferramenta de preguntas parlamentarias para exixir a mellora da xestión do servicio sanitario. O Partido Socialista, insisto, foi impulsor en que a día de hoxe Rianxo tiña implantado o ADO. Mediante presentación de proposicións non de lei, solicitamos ao Parlamento que se pronuncie e actúe en beneficio da sanidade pública de Rianxo. Isto foi o que fixo o Partido Socialista dende o ano 2021, non fomos máis atrás. Está a hemeroteca para poder consultar todas as accións que fixo o Partido Socialista ao respecto. Con respecto á moción, temos que estar totalmente de acordo porque non é cuestión de partidos políticos, é cuestión de que quen goberna é a Xunta de Galicia e quen está ao frente da Xunta de Galicia é o PP, e as políticas que está aplicando o PP hoxe en día con respecto á sanidade, pois eu creo que sobran as palabras e vamos a intentar decir algún dos feitos. Recentemente, sin ir moi lonxe, hoxe ás 2 da tarde hai unha chamada ao centro de saúde porque unha persoa está grave e non hai quen atenda. Durante moitas xornadas o centro de saúde, xa non só de Rianxo, sino da mesma comarca que se poden ver as noticias, están sin médicos. Eu mismo, se me chega a pasar o accidente que tuve, en vez de ser un día no que houbera servicio de urgencia, pois non houbera, pois ao mellor a situación sería outra. Co cual, decir de forma fría que non é algo grave ou que non é algo que sea digamos que intenso, pois nos parece un pelín desafortunado no sentido de que é un problema maior e que lle afecta á veciñanza e debemos de expoñelo de forma clara, non é cuestión de partidismo, é cuestión de realidade. E por suposto temos que defender a SOS Sanidade Pública,
porque é a plataforma que representa ese movimento. Facelo de forma unilateral, convocar de forma aos veciños de forma unilateral, como fixo Rianxo en Común e intentou trasladarlle esa imaxe á veciñanza dicindo que eran os salvadores da sanidade en Rianxo, simplemente con un fin electoralista. Porque senón, no último ano, ante situacións tan graves como se veñen dando, volverían a convocar. Pero non fixaron porque ahora son goberno. E o outro día, a exposición dunha manifestación na que estuvemos xunto coa plataforma Só Sanidade Pública no Servicio de Saúde de Rianxo, foi clara a posición de cada partido. Uns acompañando a plataforma e outros facendo e vendendo política municipal. Nós estamos totalmente de acordo en todos e cada un dos puntos que plantexa a moción. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas gracias. Rianxo en Común. Gracias, señor alcalde. Levamos anos vendo como o sistema sanitario público galego sufre continuamente importantes recortes nos servicios que se prestan, máis cando falamos do centro de saúde do noso concello. Sen ir máis lonxe, cabe recordar, como xa se citou unha vez máis, que en plena pandemia da COVID-19 vimos como o consultorio de Taragoña padeceu o peche das súas portas que a día de hoxe continúan lonxe de abrir, tal e como nos deu a entender o anterior conselleiro de Sanidade nunha ocasión que o actual goberno rianxeiro tivo para falar con el, e intuímos que nada vai a cambiar coa incorporación do novo conselleiro. Actualmente, a situación do centro de saúde do noso concello, tal e como explicou a concelleira do Bloque Nacionalista, gustaríame engadir a situación que se dá en pediatría, que a día de hoxe só se conta con unha pediatra e unha enfermeira só de servicio de mañá. Sabemos cal é a solución, e por unha parte sería cubrir os médicos de tarde e por outra contar con PAC de tarde, e polo tanto consideramos que esta situación é insostenible e precisa dunha actuación inmediata e polo tanto votaremos a favor. Moitas grazas. Pedía a palabra ao BNG. Moitas gracias. Bueno, en primeiro lugar, quería contestar ao voceiro do Partido Popular. Vemos con os ollos que a Consellería este traballando nesta cuestión e que se este traballando en diminuir a burocracia, que sí que é algo que afecta moito ao traballo das médicas e médicos de atención primaria, mas non creemos que sexa este a única problemática, nin a problemática principal deste colectivo, porque durante varios anos o que se está vendo son uns contratos precarios, unha sobrecarga de traballo moi grande que non é simplemente pola carga de traballo da burocracia. Hai moitas outras cousas que hai que solucionar. Outra cousa que non entendemos é as dúbidas a apoiar a plataforma en defensa da sanidade pública, porque, como o seu nome indica, esta é unha plataforma que o que defende é unha sanidade pública de calidade, universal, para todos e para todas. Entón, tampouco entendemos cales poden ser as dúbidas en apoiar esta plataforma. E outra puntualización para o voceiro do Partido Socialista é que o servicio de ADO, de hospitalización a domicilio, sí que é certo que se trouxo recentemente a Rianxo, que era un dos territorios que estaban sin cobertura, o que é unha nova moi importante, moi boa para os veciños e veciñas de Rianxo, mas non creemos que se deba levar o mérito o Partido Socialista deste feito, senón que pensamos que isto foi algo que se conseguiu gracias a un conxunto de veciños e veciñas, familiares de pacientes subsidiarios deste servicio, que se moveron, que se mobilizaron e que sí que contaron co apoio do Consello de Rianxo, de todos os grupos que conformaban a corporación nese momento,
pero que foi gracias a que estes veciños e veciñas se moveron e conseguiron este servicio. Nada máis. Moi ben, moitas gracias, Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Sin duda, os movimentos veciñales son importantes, pero a representación política en certos aspectos tamén son determinantes. Só llevo ler un titular. Non é cuestión de méritos, non é cuestión de demostrar, de demostrarlle a xente que di que o goberno anterior, onde vostedes tamén estaban representados, non fixo o que tiña que facer con respecto á sanidade, e só había un partido que se encargaba de velar polo beneficio da atención primaria aquí en Rianxo. Simplemente con ese ánimo de demostrarlle ao goberno e a xente que ten esa idea, vamos ler un pequeno párrafo solo. O Parlamento aproba unha proposta socialista para pedirlle á Xunta que incorpore Rianxo ao servicio de atención de hospitalización a domicilio no primeiro trimestre de ano. A Comisión de Sanidade do Parlamento vende a aprobar unha proposta presentada polo Grupo Socialista para reclamarlle á Xunta que incorpore Rianxo ao servicio de hospitalización a domicilio. Eso é, podemos seguir lendo a noticia, se quixéramos. Non é cuestión de méritos, é cuestión de que o servicio está implantado e de demostrar que o Partido Socialista estou aí na defensa da sanidade pública dunha forma totalmente distinta a que manifestaron outros partidos. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Non lle vou permitir, señor Rial, que manteña o posicionamento que acaba de expresar en relación ao grupo que eu aquí represento. Este grupo mantuvo durante toda a súa existencia unha defensa dos servizos públicos de maneira xeral, de maneira moi particular do que ten que ver ca sanidade pública pola situación que levamos sufrindo aquí en Rianxo, que se ven de expresar. Todo o mundo foi sempre benvido a calquer tipo de acto que este grupo convocou. De feito, equivóquese vostede, ainda dende que estamos no goberno, Rianxo en Común convocou unha concentración diante do grupo, diante do centro de saúde, da man, por certo, do BNG, e ali estivemos os dous grupos con esa actuación. E ademais, o ADO, efectivamente, respaldo que vende sinalar o BNG, o ADO foi un mérito, ou mellor dito, foi unha consecución que se debe fundamentalmente ao traballo de persoas agora beneficiarias, pero antes perxudicadas por non ter ese servicio, que deron a batalla, que foron onde tiñan que ir e que conseguiron ese servicio con manifestación, con presión, etc. E aí estuvemos os grupos apoiando. Estuvemos os grupos, aquí a este pleno viñeron mocións do Partido Socialista que foron apoiadas por unanimidade, viñeron mocións de Rianxo en Común no mesmo sentido, que foron apoiadas por unanimidade, e sempre houve un apoio firme da corporación anterior a ese conxunto de veciñas e veciños que defendían a implantación do ADO en Rianxo, e consegueuse. Non hai máis turno de réplica unha vez que eu falo. E ademais, é contraproducente o que vostede di, porque calquera podría pensar que cando o Partido Socialista gobernaba a Xunta de Galicia ben poidera ter implantado o ADO. Non habría que esperar a facer preguntas parlamentarias despois. Entón, pola mesma lógica que vostede defende, que é gracias ao Partido Socialista que haxe un servicio, se podría ser o contrario. Ese servicio haino hoxe en Rianxo gracias a que unha serie de persoas doentes e agora beneficiarios fixeron un traballo intenso e conseguiron ese servicio para Rianxo. Pasamos a votar a proposta. Entendo que a emenda que se propoñía non se acepta, entón quedaría tal cual se lle dou lectura en primeira instancia. Pasamos a votación. Votos a favor da proposta. Rianxo en Común, Partido Socialista, BNG. Abstencións, hasta o Partido Popular. E pasamos ao último punto da orde do día, que é arrojos e preguntas. Ten a palabra BNG. Empecemos logo polos rogos. Ante a nova subvención da Consellería de Economía para faltar o acceso ao polígono de T, afaltando a zona de Cocón e da Laxe, imagínome que xa terán falado cos veciños destas dúas zonas, porque se vai ser unha das zonas de acceso, aumentará o tráfico por aí. Estas persoas non eran moi receptivas a que houvese problemas de tráfico. Imagíneme que terán xa falado con eles. Ademais, entonces descartan o que está previsto no Pexón. No Pexón
está previsto que vai unha rotonda na zona da base de incendios. Descartan ustedes neste momento logo. Outra pregunta sería a de dar as grazas despois de 10 meses por a marquesina de Sete Fojas, pero non sei se foi vela, Concello de Obras. Puxo un cristal, pero faltanlle dous. Faltalle un cristal lateral. Facemos as cousas e intentar facerlas ben. A ver se para este ano 2024 conseguimos que se poña outra cristal que falta. Rogos. 1 de maio. Este 1 de maio, como ven sendo habitual, celebraronse os actos institucionais en lembranza dos homes e mulleres de Rianxo mortos no mar. Este é un acto no que habitualmente participan veciños e veciñas de Rianxo, familiares de persoas falecidas no mar, ademais de representantes de institucións e entidades do Concello. Dende o BNG queremos expresar a nosa preocupación pola escasa afluencia de persoas en xeral e de representantes de entidades e institucións. Este acto de homenaxe ás persoas falecidas no mar é un acto enormemente sinxelo, pero é un acto moi sentido e moi querido polos veciños e veciñas de Rianxo. Dende o BNG pensamos que a causa principal desta participación tan escasa no acto foi a publicidade insuficiente e tardía que se fixo dentro do Concello. Desde as redes do Concello, nin antes, nin despois, nin no momento, houve ninguna referencia a dito acto. Sendo, como xa digo, un acto de tanto significado para os homes e mulleres de Rianxo, pregamos que prepare este acto con suficiente antelación e con tempo tamén suficiente se trasladen as convidacións ás persoas representantes de institucións e entidades que son a acudir ao acto de lembranza dos homes e mulleres falecidos no mar. Esta referencia tamén a facemos aos convites que recibimos desde a cada día. Non é de recibo que para o acto da semana pasada ou anterior que veu a subdelegada do Goberno se nos mande o convite ás 11 da noite, o día anterior, ás 10 da noite, cando estou ben seguro que sabía desde cada día tiñan referencia antes do mesmo acto. Outro prego. Podemos observar que leva un exceso de tempo parada e polo menos moi ralentizada a obra de construción da base operativa antiincendios do polígono de Té, na parcela cedida polo Concello. Nestes momentos nos que se achega o verán, parece improbable que a base está lista para a campaña. Esta cesión xenerosa de terrenos do Concello buscando o mellor para a comarca e Rianxo, entre outras ventaxas, sinalábase o beneficio de contar con recursos próximos con todo o operativo desplegado nunha comarca malgadamente maltratada pola vaga de incendios. Descoñecemos o porqué desta parálisis e tardanza, mas creemos que é preciso que desde o Concello se insta a Xunta a rematar os traballos ou sinalarlos a casa do atraso. Tamén, visto o anuncio da Consellería de renovar 12 motobombas e estar en mellor situación que a que temos na autoridade, se procede a solicitar unha delas dentro da boa vontade amosada, sempre desde un primeiro momento, coa Consellería na loita antiincendios e, en especial, coa cesión otorgada nesta base. Despois teño outro prego. Gustaríame pregarlle ao señor presidente da Corporación que non busque o conflito, que busque o diálogo. O que pasou no pleno anterior e a semana anterior pareceme kafkiano, surrealista, desde o meu punto de vista. Levou un susto a un pleno ordinario, no que nos convocou para unha moción de confianza, a cal sería o último recurso, porque nadie dos que está aquí en ningún momento dixo de votalo, a usted, como usted fixo querer políticamente nun tema de eiva política que queríamos votar, en ningún momento nadie dixo aquí esa situación. A situación que se viveu aquí, o día do pleno extraordinario, volvo a repetir, foi cristiana. Durante un ano, se miramos as redes do Concello, sempre que se invita aos veciños aos plenos, se poden seguir ustedes aos plenos pola rede.
Casualmente, o día do pleno ordinario extraordinario, o día anterior, aparece o público pode asistir ao pleno, é dicir, convocando a xente que viñera ao pleno. Atopámonos chegar aquí algo tamén extraordinario. Atopámonos con dous policías municipales e dous policías locales, como dixo o señor voceiro do PSOE. Imagínome que serían para a nosa autodefensa. Agradezco yo. Pero Rianxo, por lo menos nos 9 anos que levo, ustedes levan 5, nunca houve ningún problema. Ademais, atopámonos que eran 6 personas de Rianxo en común, unha persona do BNG, que ven todos os plenos, hoxe non está, pero unha persona do BNG, 2 personas que viñan para ver como era o pleno, e outra persona máis. Se usted que nos quixera defender, non permitía o que pasou con unha persona aquí. Usted ben sabe, e usted dixo, que nadie nos podía, nese momento non podían facer preguntas. Ese señor fixo unha pregunta. Ese señor, ademais, faltou o respeto ao voceiro do PSOE e ao Partido Popular. E usted non o parou. Aí se tiña que defender a corporación. Aí tiña que defender a corporación. Pararon a ese señor. Dicille, non, usted non pode. E chamarlle a atención cando lle faltou o respeto tanto ao voceiro do PSOE como ao voceiro do BNG. Despois usted, redundando máis, non vou entrar nas comisións, se o que se fala nas comisións é secreto, non é secreto. Usted atacou a unha voceira nese momento do PP con algo que esa voceira fixo referencia en tono jocoso ao mellor nesa comisión. Para mí non é normal eso. Que usted ataque a esa voceira con algo que ela dixo nesa comisión. Tamén faltou usted a verdad cando dixo que se aprobara por maioría, claro. A xente hoxe apoiou por maioría, claro. Recórdolle que é rojos e preguntas. Sí. Xa estou acabando, non se preocupe usted. Usted, como dixen, dixo que faltou a verdad porque dixo que foi aprobado por maioría, claro. Pero usted non di que a lei das comisións di que o que se vota na comisión non é vinculante. Ademais, o que votaron todos os grupos foi a abstención, menos o seu. Por eso tuvo maioría. Pero non é vinculante, repítolle. Non é vinculante. Entón, rógolle, como te dixen ao principio, todo o mundo quere dialogar, os outros grupos queren dialogar, nadie, en principio, falou nunca de votalo. Entón, diálogo que a xente non procure non buscar sempre enfrentamientos, porque non é o lógico. Grazas. Moi ben, moitas grazas, Partido Popular. Moi ben, moitas gracias, señor alcalde. Vamos seguir co tema de preguntas. Temos varias demandas veciñais con respecto aos amarres da sexta lista. Quería saber se houve algunha reunión con Portos ao respecto, se ten previsto facer algo ou como está o tema desa consecución de amarres. Tamén temos queixas do estado da zona dos accesos ao parking da praza de Maía ou da Virxen de Guadalupe. Vemos que hai lámparas en mal estado, que están encendidas día e noite, rogaría que, pediría que pegara unha revisión por aí. En canto á actuación na mellora dos parkings públicos cubertos do Concello, vais a facer algo no condicionamento das prazas do parking da Virxen da praza da Virxen de Guadalupe e o parking de Taragoña, que eso mete medo. Quería saber se vai facer así algunha actuación, porque o estado é lamentable. Creo que se esa instalación non se vai se se pretende usar, hai que ter en condición, se non, cerrámosla e creo que se temos, pois é unha pena telo abandonado. Unha pregunta, quería saber se este ano haberá socorristas para as praias do Concello. Tamén temos queixas do espello do cruce de Tanxil,
é un cruce, bueno, non se ve, bastante conflictivo, entonces eso si se vai a mellorar. Hai un problema que deslumbra co sol certas horas, entonces non sei se tiñan constancia deso ou se vai facer algo. E outra cousa que quería saber é se se revisou a balaustrada do campo de arriba polas queixas que temos de que abanea do perigo que pode ocasionar. Ven agora a época de festas e de disfrute das plazas do Concello e, bueno, non quixera que houbera ningún percance por este motivo. Con respecto a robos, bueno, pois gustaríanos que se chegaran en maior medida ao asfaltado de diversas pistas do Concello. Sabemos que se están levando algunha labor de asfaltado, pero vemos en outros puntos que sí que tamén son moi necesarios. Non é que estea mal o asfalto que hai, socavóns. Entonces, ainda que non sea un asfaltado total, pois por lo menos parchar esas zonas a que sean transitables. Rogaría que se sustituíse e que se cambiase o cristal do Concello. Xa vai varios meses, eu creo que máis de medio ano, que se avisou do que o cristal que dá aí ao campo de arriba que está roto. Eso é un peligro. Por aí hai rapaces xogando, unha por seguridade e outra por aspecto. A Casa do Concello non pode estar nesa situación, non pode ter un cristal roto durante meses. Entendo, pois unha semana, bueno, pois mentre non ven o técnico a cambiálo, que estea así, pero por meses, e reiterando que xa se avisou en varias ocasións, isto xa me parece un pouco de pitorreo. En liña no que comenta o voceiro do BNG, empregaría un pouco de respeto institucional hacia a oposición. Eu penso que todos os que estamos aquí non temos ningún afán de protagonismo ou de sacalo de alcalde. Se quixéramos sacalo de alcalde xa o teríamos feito, non fai falta que meta polo medio os presupostos deste Concello. Penso que había outras alternativas antes de chegar hasta ese punto. Vostedes tiña un pacto de acordo co PSOE, por diversos motivos pois non fructificou, pero tiña outras ferramentas para utilizar antes da moción de confianza. Está o grupo do BNG, que tamén pode aportar cousas, estamos nós, que tamén podemos aportar cousas, e, bueno, declinouse esta colaboración, non me gusta esa opción que se plantexou. É unha ferramenta que está aí na lei que permite, pero creo que sería o último recurso a utilizar. Creo que había outras alternativas na que podíamos quedar todos ben e sin chegar a exasperar a xente ou transmitir unha sensación que creo que nadie dos que está aquí quería. Penso que vostede, penso que tampouco, pero que, bueno, deus esta casualidade e produceuse. Pero eu creo que hai que ter, si está aí gobernando, queremos que estea aí gobernando. Tamén lle pedimos que teña un pouco máis de cintura. Cando lle pedimos todos os partidos políticos un pouco de diálogo, pues, oye, se o pedimos, eu creo que é por algo. Moitas gracias. Bueno, metajar ese Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Unha dúda. Cambiou o funcionamento do pleno hoxe con respecto aos outros plenos? Porque nos últimos plenos as preguntas se respondían de forma directa para ser un poquinho máis claros cos grupos. Non sei se eso cambiou ou se notificou ou... Hoxe vamos a facer así. Vale, gracias. Bueno, nos mandamos dúas preguntas escritas ao email do señor alcalde e ao email da señora secretaria hoxe ás 6 da tarde. Formulo así igualmente, a ver se podemos ter resposta.
Falábamos en setembro ou outubro, e sempre facemos mención ao pasado, porque unha vez que vemos o futuro estamos igual que en aquela data. Falábamos da inclusión na cabalgata de Reis, falábamos das bombas, falábamos das familias, falábamos de non sei que sí que iban a vostedes tomar medidas, que era lóxico que se plantexara ese tipo de situacións nos eventos que organizara o Concello, e resulta que vostedes refán un parque e non teñen en conta ningún elemento inclusivo. Resulta que en Santa Rita botan vostedes bombas de palenque co campo de Rianxo cheo de rapaces e non se avisa absolutamente a nadie. Ora, virán as festas e vostedes farán exactamente igual. Diránnos hoxe, pois sí, que fantástico está todo, que bonito é a inclusión, facemos un acto, un evento, pero resulta que despois, pois, bueno, pois vemos que os feitos son totalmente contrarios ao que se manifesta aquí. Entonces, a pregunta é clara: van vostedes ter en conta aspectos inclusivos para poder organizar eventos futuros? Pregunta: os baños do campo de arriba, eu creo que era un reclamo de Rianxo en Común que se abriran, era un reclamo da oposición que se abriran. Levan vostedes gobernando un ano e os baños, bueno, están pechados, sin darlle alternativa á xente que está no parque con rapaces para poder facelo. Diránnos que xa estuveron pechados os 4 anos anteriores, que sea disculpa, pero entendemos que debemos de avanzar cara a ese futuro. Entonces a pregunta é: van vostedes abrir os baños do campo de arriba e van vostedes abrir os baños das praias que a día de hoxe están pechados, e tendo en conta que na época estival hai maior afluencia de visitantes e de transeúntes polo paseo marítimo, se poida abrir e que non lle cause trastornos, sobre todo a xa xente maior que ten dificultad para poder acceder ao baño? Pregunta: a Xunta de Galicia concedeu unha subvención para o fomento do emprego no rural, a Prol Rural. Vostede publicaba no Diario Oficial do Concello, no seu Facebook, os motivos o que moitos veciños e veciñas, por certo, seguen sen ter acceso, é onde se mezclaban churras con merinas. Poñía vostede que o persoal que iba a ser contratado era para limpar pistas municipais e para facer actividades en franxas secundarias, cando as bases da subvención expoñen claramente que debe ser para xestionar as franxas secundarias. Entón, gustaríanos saber en que zonas se van a desenvolver este tipo de actividades, se as persoas xa están contratadas e se ten pensado o alcalde utilizar esas contratacións para a limpeza de pistas e camiños municipais. A seguinte pregunta é: despois de perder unha subvención, vostede botou a culpa ao goberno anterior por non incluir os postos na estabilización, pero vostede con ese feito que remarca é que dá traballo en vano á administración local. Se vostede considera que non vai a conseguir a subvención, para que a presenta? A pregunta, entonces, é: equivocouse vostede a hora de pedir a subvención? Subvención para a mellora de acceso ao polígono, como xa comentou o voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Unha subvención que ten como fin mellorar a acción industrial das empresas e, ademais, remarca a convocatoria que debe de fomentar a implantación e fijación de empresas, e que as actuacións que se fagan teñen que desembocar, esa pista ten que desembocar de forma directa no polígono. A pregunta é se esa carretera que vostedes teñen pensado asfaltar cumple con eses requisitos, ou se puderamos ter acceso a esa información para ver que proxecto se presentou a Xunta, para poder ver que esa carretera que aparece no inventario de camiños como paralela, pois está incluída. Mañán é 31 de maio. Está constituído o Consello Escolar Municipal?
era un punto de acordo que tiñemos firmado, e para mostra un botón. Decía vostede que no pleno, creo que era no 16 de maio, que ainda quedaban 2 semanas. Vai o Concello de Rianxo, vai Julián Bustelo a ter a capacidade de convocar o Consello Escolar Municipal antes do 31 de maio? A seguinte pregunta é: está convocada a mesa de comercio local? Os bancos da praia de Tanxil van quedar así? Fíxose unha remodelación, non sei se por aforro, por estética ou por algún motivo que descoñecemos, pero a xente cando se senta nos bancos resbala, porque a forma na que se solucionou ou se pretendeu solucionar non é a forma original dos bancos, e deixar ese asiento plano, pois se pasean por ali van ver que a xente non está recostada, está sentada, a verdade que nunha posición ergonómica moi boa, pero non ten nada que ver ca comodidade que se require a un banco para que a xente poida disfrutar das fantásticas vistas que temos nas nosas praias. Os bancos da Ribeira van quedar así? Imos deixar os bancos da Ribeira pintados solo por un lado? Ou vamos a pintalos por os dous lados? Imos deixar os contenedores da Ribeira de forma provisional 3 anos máis ali? Cando vostedes corten a erva, por favor, transmítelle a quen lle corresponda que a recollan. Creo que xa foi unha exposición que fixemos tamén no pasado, co ánimo agora de mellorar outra vez o futuro. Cos rogos. Rogamos que teñan en conta a pista que vai paralela á praia do Porrón, xa que hai vivendas, hai empresas, hai persoas que traballan nela, e cando vostedes fan ese asfaltado ou rebacheo ou parcheo, como lle queiran chamar, pois teñen en conta as prioridades de uso das pistas, e se poida valorar que hai necesidades laborales e que a xente ao final pois ten dificultad para acceder ao seu posto de traballo. Os veciños limpando as pistas municipales, porque a erva invade as súas fincas. Eu, se queredes, non teño problema en enseñarvos as fotos que nos envían non un, nin dous, nin tres, nin catro, nin cinco. Multitud de veciños que nos envían fotos limpando as fincas, limpando as fontes, limpando os lavadoiros. Propios veciños de Rianxo, facendo ese traballo. Deixen vostedes de expoñer a parte bonita do que fan no Facebook e dedíquense a gobernar. Díganlle á xente que de verdade estades aí para gobernar e atendan as necesidades dos veciños e das veciñas. Rogámolle que atenda o lavadoiro de Taragoña. Xa llo dixemos, xa llo solicitamos tamén nun pleno anterior. Volvemos a insistir de cara a un futuro. Por favor, teñan en conta as propostas que se lle transmiten. Rogamos atendan as demandas dos colexios. Visiten, por favor, os colexios. Non fai falta nin entrar, só é ir aos patios, vamos, eu, se fora profesor, estaría intranquilo, porque en calquer momento, pois, entre a erva, seguramente falte algún rapaz. Entonces, visítenos, visiten, e o seu proxecto estrella, que era a colocación de espellos, fan unha volta, por favor, polo Concello, revisen os espellos, xa non é porque deslumbren, sino porque están mal colocados, caídos, rotos, en cruces importantes onde non hai visibilidade, non hai espello. Entón, a pregunta é, xa lle preguntei no pleno pasado, é por ese plan de Villeiros, o que rogamos é que vostedes atendan as demandas dos veciños e das veciñas. Ese é o que rogamos. Volvemos ao pasado. Os veciños e veciñas da Burata seguen sen auga despois de 8 meses, donde o alcalde lle dixo que durante os próximos 6 meses se iba a subsanar, que non iban a ter problema e que terían auga. A día de hoxe
seguen sen auga, polo que rogamos que lle dé prioridade a este tipo de actuacións e atenda aos veciños da Burata. Rogamos que implante o diálogo e que implante a diplomacia política como parte do seu goberno e deixe de dilapidar o institucionalismo rianxeiro, transmitindo unha imaxe que non é acorde co noso Concello. Reiteramos as palabras que dixeron os dous voceiros. Non é cuestión dun partido nin de dous, é cuestión da oposición inteira que lle transmite ao goberno de Rianxo que se deixe de facer actuacións e que faga de verdad un goberno dialogante. Volvemos a tender a man igual que fixemos o outro día e o seguiremos facendo. E non tome as nosas críticas como unha ofensa. Estamos facendo oposición. E por un lado nos toca fiscalizar a vosa acción exixindo que se cumplan cos proxectos ou cos aspectos que nos entendemos que deben de ser de interés para a alcaldía e por outro lado tendendo llamán de novo para buscar ese acordo que teñemos firmado e facelo, cumplilo. Xa por último, rogamos que coa firmeza que vostede actúa con esta corporación actúe tamén ca xente que accede como público alentado por vostede, ata o punto de que estuvo presente a Policía Municipal o outro día no pleno. Nunca en ningún pleno este ano, en este ano de legislatura, se convocou aos veciños para que accederan. Remarca claramente cal é o talante do noso alcalde. Remarca claramente cal era a intención do noso alcalde. A oposición non votou en contra nunha cuestión de confianza, señor Bustelo. A oposición o que lle transmiteu é que necesita dialogar. Esa é a cuestión. Por a nosa parte, nada máis, e o feito... Cal era o rojo? Pois que sea dialogante, señor alcalde. Que sea dialogante. E que non transmita esa sensación de autoritarismo con nós e que realmente tenda a man e aproveite esa mantendida para que o seu goberno en minoría entenda dunha vez por todas que non busca confrontación para aprobar os seus proxectos. Que cando vostede decide gobernar en minoría sabe de sobra que ten que chegar a acordos co resto da corporación. Ou senón, facer o que está facendo, que é expoñer a oposición ou a posición pública de todo aquilo que vostede non consigo co diálogo. Pero a xente xa empeza tamén a entender un poquinho cal é a situación deste goberno. Moitas gracias. Moitas grazas. Bueno, sei varias veces, simplemente moi brevemente, non convoquei a ningún pleno, os plenos son abertos, a sede quen quere, cando quere, como quere, presencialmente ou telematicamente, e cando se prevé calquera situación como esa que se menciona, requírese a presencia dos membros da Policía Local para evitar que, calquera circunstancia como a que se mencionou poidera derivar en calquera outra situación aínda máis indesexable. Fun tomando nota das cousas que puiden, se deixo cousas atrás, responderei por escrito antes do próximo pleno. En todo caso, mencionar algunhas importantes. A subvención, efectivamente, que nos deron para a mellora do acceso ao polígono industrial de Té dende o Monte Grande e dende a Laxe cumpre cos requisitos da convocatoria, senón non la terían dado. Un total de 58.000 euros que nos deron para esa finalidade. Se presentáramos un proxecto que non cabía na subvención, non nos terían dado esa subvención, teríamola perdido. Nos non creo que nos equivocamos a perder ou a pedir subvencións. O criterio xeral que temos e que seguiremos é o de pedir todas aquelas subvencións que poidamos acollernos e que poidan ser de interés municipal. Ben probable que algunhas non nos darán, outras sí, outras daránnos e haberá algún tipo de impedimento para executalas, pero non nos imos equivocar a hora de pedilas. As persoas do APROL, as dúas persoas do APROL prevese que empresen a semana vindeira para levar a cabo efectivamente o que se mencionaba, que é fundamentalmente limpeza de franxas de protección ou algún espacio de titularidade municipal que pode entrar dentro das características do que se menciona nas bases, pero fundamentalmente é o que fan sempre ese tipo de traballos.
Os baños das praias abrirán cando comece tamén o persoal de limpeza de praias no verán, e así todos os anos e así seguirá, porque necesitamos que estea ese persoal, porque son as OBEs os que limpan os propios baños. Se os abrimos antes de ter ese persoal, non seríamos capaces, co persoal que temos, a manter esas instalacións no estado oportuno. Nos intentamos de maneira xenérica tamén ser o máis inclusivos posibles nos actos que este Consello organiza. Nos en ningún momento tiramos fogos de artificio, o Consello de Rianxo non tira fogos de artificio, hai asociacións que o fan nas festas patronais, nas festas de outro tipo, un debate que hai que ter ou que hai que afondar, ou incluso se pode facer algún tipo de medida para intervir nese sentido, pero este Consello non promove ese tipo de actuacións. Non temos previsión de inicio dos socorristas das praias, porque estamos aínda pendentes da resolución da subvención que sempre todos os anos percibimos da Xunta de Galicia, que nos permite iniciar ese proceso. Entón, aínda non está esa resolución feita, non hai noticias ao respecto. Entón, nese sentido, estamos un pouco á expectativa do que dai poida vir, e, efectivamente, a respecto desas cuestións que se mencionaba, foi solicitada unha reunión con Portos para abordar distintas cuestións que temos encima da mesa, xa co director saínte, o novo director tamén se fixo propio. Entendo que está aínda adaptándose á nova situación, pero espero ter esa reunión co director nas próximas semanas, e se non é co director, co conselleiro. Insisto, se deixa alguma cousa atrás, revisarei a grabación e darei traslado por escrito. Damos por rematado.